comezo a esta sesión ordinaria do Pleno cos seguintes puntos da orde do día. O primeiro punto é dar conta dos decretos dos meses de novembro e de decembro de 2017. O segundo punto é dar conta dos decretos dos decretos 1245 do 2 de xullo o 1682 do 2017, que é designar como sustituta na presidencia do Pleno Ordinario do 10 do 11 do 17 a primeira tenente de alcalde Monserrat García. O 1703-2017, que é delegar na concelleira Monserrat García a atribución de asinar o protocolo de adhesión á campaña en negro contra as violencias no Pazo de Raxoi. O 1709 de 2017, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía o día 14 do 11 a primeira teniente de alcalde María Monserrat García. O 1809, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local Extraordinaria a primeira tenente de alcalde Monserrat García. Este é 2009. O 1901, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do día 1 do 12 a primeira tenente de alcalde Monserrat García. O 1932, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta do Goberno Local Extraordinaria do día 5 do 12 a primeira teniente de alcalde Monserrat García. O 1937, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do día 5 do 12 a Monserrat García. O 1976, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do día 15 do 12 a primeira teniente de alcalde Monserrat García. O 2011, que é designar como sustituta na presidencia do Pleno Extraordinario Urxente do día 19 do 12 a Monserrat García. O 2052, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local Extraordinaria do 22 do 12 a primeira teniente de alcalde Monserrat García. O 2075, que é designar como representante do Concello das Pontes no acto no acto da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da celebración do día 29 de decembro, no trámite da audiencia das fincas da Metaga incorporadas ao Banco de Terras, que son titularidade do Concello das Pontes, designar, como digo, no acto a don Antonio Castro Ferreiro, concelleiro delegado especial da área de Servicios Medio Rural e Seguridade Cidadá. O 2076, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do 28 do 12 a primeira tenente de alcalde Monserrat García. O 2094, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía do 29 do 12 a primeira teniente de alcalde Monserrat García. E por último, o 2108, que é corrixir un erro material contido no decreto 2094-2017, que onde se designa como sustituta nas funcións da alcaldía para o día 29 do 12 a primeira teniente Monserrat García, debe decir entre as 11:30 e as 13:30 horas. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que son as mocións. Hai 8 mocións presentadas. As tens tú aí? 8 ou 9, non sei. Non ten que estar aí. Está un expediente, creo. Están aquí. Sí. E paso á primeira delas. A primeira moción para o mantemento do Museo CPI Monte Caxado, que presenta o BNG. Sí, hola, buen día. Bueno, no sé cómo lo voy a empezar, ¿no? Sí, perdón, hai que votar primeiro a inclusión, disculpa. Votamos entonces a inclusión, votos a favor? Sí. Bueno, paso a ler a moción para o mantemento do Museo CPI Monte Caxado. O Grupo Municipal de BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adhesión do seguinte acordo. Punto número 1, demarcar a Concelleira de Cultura o inicio con carácter de urxencia
das negociacións necesarias para o mantemento do Museo CPI Monte Caxado nas instalacións en actividade na actualidade. O motivo polo que presentamos esta moción, porque agora que disponimos das instalacións que por desgracia non se están utilizando no Monte Caxado, un modo de manter o espírito co que se fundou no ano 87 o Museo Etnográfico, que leva máis o nome do propio centro, Monte Caxado. Ese é o motivo polo que presentamos a moción. Ben, bons días. Nos imos a votar en contra desta moción, e basicamente porque, como ben sabedes, xa con data de febreiro do ano pasado, xa do 2017, foi asignado un convenio coa Fundación Museo Etnográfico Monte Caxado, previa aprobación plenaria, no cual será para a rehabilitación do que será a futura sede do Museo Etnográfico Monte Caxado. Nestes momentos, por as informacións, xa está pendiente de adjudicarse a súa situación, co cual entendemos que non ten sentido ningún esta moción, a parte de que tamén vos informe de que postos en contactos cas autoridades educativas con respecto do uso desas instalacións, ahora mesmo sin actividade que pertencen ao CEIP, pois non se pode condicionar o uso futuro desas instalacións con algo de carácter permanente, non? É dicir, neste caso entendamos que é un museo, o museo ten que estar en instalacións propias do museo, non dentro do recinto dun colexio. Entonces, creo que os motivos son máis que fundados, é dicir, hai xa un expediente inicial, xa hai un cambio de sede previsto que foi aprobado en acordo plenario, hai un convenio asignado, e por parte das autoridades educativas tampouco entenden que sea o sitio adecuado para o mantenimento dese museo. Perdona un segundo, disculparme que rompín un pouco a orden, por deferencia voulle dar a palabra ao Partido Popular, sinto, dinlle a palabra a alguén, non sinto, deberían dado a palabra a Manuel. Bueno, no mesmo sentido que falaba o Concello do Grupo de Goberno, xa se debateu no seu día, o Grupo Popular apoiou esa fundación e as medidas que adoptou o Concello para apoiar en valor as pezas que tiñen este museo, o cal é pouco cal, e ademais por coherencia votaremos en contra desta moción. Sí, xuntos. Nos ímonos abster porque, en principio, este edificio é da Xunta, está pendente por realizarse un debate sobre o sistema educativo local, entón creemos que tampouco se pode dispoñer de un edificio sin que se dé primeiro ese debate que é realmente necesario ou máis conveniente para o uso deses edificios. Sí. Simplemente, efectivamente, falar desde cal vai ser a decisión que toma a Xunta de Galicia sobre o edificio, pero realmente é un museo que estivo sempre ali. De feito, o proxecto pedagóxico do Museo Etnográfico naceu no propio centro. Entón, do que nos falamos é dunha colaboración, de que faledes, efectivamente, tedes feito ese convenio cunha fundación que ten licencia xa e que non empezou ainda as obras. Entón, en vista de que as obras non se empezaron, se que ten licencia, para que tamén se poda seguir utilizando e disfrutando ese material etnográfico que está aí, para nos ten lógica que se manteña no espírito onde foi creado. Iso, non falamos de colaboración, que vos interesa falar con eles, e que deixades, cale non só ca Fundación, senón tamén ca Xunta de Galicia, por o tema da procedencia, de todo o material que está baixo o nome do Museo Etnográfico. Sí, Manuel. Xuntos. Ale. O único a recalcar con respecto a posición de Xuntos, que a potestade de uso sobre o centro educativo depende da Xunta, non depende do Concello, é dicir, é un edificio que o seu uso, o seu fin que lle queda dar, depende da Xunta de Galicia. En calquera caso, xa che digo, postos en contacto con as autoridades educativas, recálcanos que non podemos condicionar o uso futuro
desas instalacións, xa sea para fines educativos, para desarrollo de actividades ou para que outro que prevea con a instalación de algo con carácter permanente como pode ser un museo. Entonces, esa a contestación que a mí se me traslada por parte da Xunta de Galicia de que eles son os responsables do centro. Sí. Bueno, a ver, vos que plazo ten en este momento a Fundación ou que plazo vos teron para realizar as obras? Realmente un material que nestes momentos non se está podendo disfrutar por parte de todas e de todos, entonces non estamos falando de que haxa que derrubar un edificio, non que haxa que facer un tipo de reforma, simplemente que os fondos do museo queden onde estaban xa. Xa, un dos objetivos que nos aprobou precisamente o convenio, ademais de por cuestións de seguridade, de sacarlo do propio edificio educativo, era o feito de que fora aberto a posibilidade de que estuvera nun edificio, nunha sede, que fora aberto ao máximo público en xeral, é dicir, non só no colegio por as limitacións propias do uso educativo que ten o centro, de que a apertura só se facía ocasionalmente en fines de semana e aquelas festas que coincidían que eso, para que puderan vai se dar moita máis difusión e coñecemento ao patrimonio etnográfico deste xeito na futura ubicación que terá. Pensamos que se podría negociar entre as partes para chegar a un acordo que os fondos se mantiveran aí. Bueno, só por añadir algo, non? O feito de que os fondos se manteñen aí no seu momento xa están nun colegio, e había precisamente en canto á seguridade dos nenos, non? O colexio é un colexio, unha cousa que haxa algunha peza ou eso, pero non para... Estaba planteado precisamente pois que se fixera o traslado. Non sei as visitas que ten o Museo Etnográfico ao longo dos anos, ou que tuvo, ou que pode ter no futuro, ou que podría ter no futuro de continuar ali, non? O que si sei é que un proxecto como este, onde se vai a levar a cabo a través desa fundación, que no Consello Escolar se lle cederon as pezas e tal, pois é un pouco o que diz a lei, non? Vai a ter unha difusión moitísimo máis grande, vai estar aberto nunha situación que ademais son as raíces, digamos, do pueblo, non? A parte antigua na villa, creo que a ubicación é tamén unha zona, en ese sentido, pois unha zona ideal en canto a raíces, me refiero, non? Históricas, que foi o inicio do pueblo, da zona urbana das Pontes, e polo tanto é unha zona pois que, bueno, que contribuirá tamén ese museo tamén ao desarrollo desa zona. Seguramente pois o veremos co tempo, pero seguramente incrementará notablemente o número de visitantes ao museo e, como digo, pois vai a ter un desarrollo tamén en canto social, pero tamén pois generará probablemente un posto de traballo. Bueno, quero decir que todos son ventajas, non? E que sea moito máis accesible para todo o mundo. En canto ao que vosotros plantexades de levarlo a esa outra ubicación, a ese outro edificio, pois, bueno, a contestación é firme e non deixa de ser outras instalacións dun colexio, non? Que, bueno, que non se pode, por parte da Xunta, poñen ese impedimento de que, de cara ao futuro, pois se poden necesitar e que, polo tanto, non pode haber unha instalación permanente dese tipo, museística, non? Así que, bueno, eses son os motivos. Simplemente decir que a Xunta pon problemas ahora, pero dende o ano 87 da creación do museo non puxo pegas, e ademais hai outra cousa, nós queremos unha cultura pública, unha fundación é algo privado. Sí, pero ese é outro debate que en todo caso sería respecto da fundación, de se estades de acordo ou non sobre a fundación e da xestión da fundación en canto ás pezas, non? E iso tampouco é algo sobre o que nós teñamos ningún tipo de decisión posible, en tanto en canto lle foron cedidas no Consello Escolar todas esas pezas.
pero tampouco se trata dunha decisión única exclusivamente, nos limitamos ao tema de que é unha decisión da Xunta de que non se debe facer ali unha instalación deste tipo, senón que ademais creemos e pensamos que non é a ubicación ideal por estes motivos que che decimos, é que respecto da fundación que se faiga na villa ese museo, pois sí, consideramos que é a ubicación ideal para un museo deste tipo. Procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción. En contra? Abstencións? Pasamos á seguinte, que é moción para promover a disponibilidade de parcelas industriais do BNG. Sí? Votamos a inclusión. Votos a favor da inclusión? Sí, esa parte. Bueno, presentamos por escrito o que xa no seu momento lle trasladamos verbalmente ou de forma oral ao concelleiro responsable de Industria. Foi unha das preocupacións que este grupo municipal tiña xa desde o inicio de legislatura sobre a necesidade de dispoñer de chan industrial. Creo recordar, e se non corresídeme, que en este momento o Concello das Pontes non é unha institución, senón o propio término municipal dispón exclusivamente dunha parcela de 11.000 metros cuadrados para asentamento industrial, que estaría en Penacurreira, o cal, diante dunha posible chegada de un proxecto industrial ao Concello, teríamos dificultades para localizalo, salvo que se dirán as opcións, como ocorreu xa con outros proxectos, de que superficies industriais, parcelas que foron vendidas polo Concello, se utilizaran para negociar a ubicación de novas instalacións, pero que non fose o Concello que nos gestionara, sino que fosen entidades particulares ou empresas privadas que fixeran esa xestión. Diante desa situación, nos, falando co Concelleiro de Industria, dixemos de que víamos algunhas opcións para que o Concello, de forma máis ou menos inmediata, pudera dispor desas superficies industriais, e dimoslle unha serie de propostas de forma oral. Non tivemos respostas no momento delo, e entón o que nos obriga é a facer a presentación por escrito verbo desta moción que plantexamos. Donde vemos nós esas opcións? Bueno, pois primeiro, vémolas no sector na ampliación que se fixo nos Airíos, que, como sabedes, duplicou a superficie industrial dese polígono e que deu lugar a que, entre o ano 2006 e 2007, se executara o proxecto e se venderan as parcelas, se venderan na súa totalidade e iban vendidas con unha serie de requisitos, de requerimentos para quen accedía á parcela. Estamos falando do ano 2007. Comenzos do 2018, nós o que observamos nunha inspección visual simple que se pode facer é que ali hai parcelas que non teñen ningún tipo de actividade. Ningún tipo de actividade que teñen a superficie baleira, non hai nada. Estaríamos falando en torno a uns 20.000 metros cuadrados, de forma aproximada. Evidentemente, os propietarios desas parcelas están a incumplir as condicións baixo as cales se lles concedeu esa superficie industrial, se lles vendeu esa superficie industrial. E o propio prego de condicións di que en ese caso o Concello sería quen ou ben de vía sancións obrigar a que houbera actividade, non nos consta que se fose o caso, ou ben a outra alternativa, recuperar a propiedade da parcela indemnizando ao propietario, ao comprador, coa mesma cuantía, non incrementada ni veces, senón coa mesma cuantía e incluso cunha deducción por gastos tamén e por indemnizacións. Ben, nos vemos que hai esa posibilidade, como digo, en total unos 20.000 metros cuadrados, podíamos ampliar hasta os 40.000, si vemos tamén outras parcelas onde se iniciou algún tipo de construcción, non se rematou, está sin rematar, por lo tanto tamén están incumplindo o propio prego de condicións. Esa sería unha alternativa. A outra alternativa que vemos
que lle plantexábamos xa no seu momento ao Concelleiro de Industria é irnos hacia a parte de Penapurreira e na parte de Penapurreira ver que parcelas industriais que están sin actividade están hoxe en día en mans de entidades bancarias, de entidades financieras ou incluso tamén de intermediarios que o que tratan é de sacar beneficio do seu aluguer ou de calquer outro tipo de actividade que poida haber aí. Ben, nós o que plantexamos no seu momento era que o Concello participara nos concursos que había directamente aí, non se fixo, ou se chegou tarde, como se nos dixo en algunha ocasión. O certo é que hai parcelas que están en mans de entidades financieras que piden unha indemnización do que eles entenden que lles corresponde excesiva, que poñen un precio moi elevado para esas parcelas, o cal non posibilita que se movilicen tamén. Bueno, nós o que lle plantexamos no seu momento ao Concelleiro de Industria é que víamos que o Concello podía dar algún tipo de argumento a esas entidades para que intentaran movilizalo, os activos que teñen aí, gravando a propiedade que teñen. Como se podría gravar? De forma discriminatoria, de forma diferenciada respecto daquelas parcelas que sí teñen actividade. Pois unha das opcións sería utilizar a propia ordenanza do IBI, da contribución. A maior parte desas instalacións están cotizando o 1,1, están con un coeficiente do 1,1 e podríase chegar ao 1,3. Nós o que decíamos, o que proponíamos, é que se fai un análisis previo, que se vexa cales son as parcelas que están en esa situación, que se vexa cal é o valor catastral que teñen esas parcelas e que se analiza a posibilidade de gravar exclusivamente esas empresas con ese 1,3, en lugar de 1,1, subilo a 1,3. Esa sería unha das opcións. Evidentemente, cando a entidade financiera vira que eso lle estaba ocasionando máis gastos do que lle estaba a traer, pois de alguna maneira entendemos que se podía incentivar a súa transmisión. Outra opción tamén sería poñer en marcha a entidade de conservación e mantemento dese parque empresarial, co cal os propietarios desas parcelas terían tamén un custe adicional para ese mantemento. Sería outra carga máis que deberían de soportar e que tamén podría ser un incentivo de forma positiva. E, por último, a outra opción que vemos para dispoñer de chan industrial tamén dunha forma máis ou menos inmediata, con parcelas xa existentes, sería negociar precisamente cos propietarios desas parcelas pois a súa adquisición por parte do Concello, que é o que engadimos como último punto en esta moción. Sí, Manu. Bueno, a verdade que os puntos ou os acordos que plantexa o DNG nesta moción xa se teñen debatido nesta legislatura varias veces. É unha moción que, dende o meu punto de vista, necesitaría un análisis moito máis profundo. Despois de escoitar o concelleiro, eu faría o seguinte análise de cada un dos puntos. No primeiro, evidentemente, é certo que houve propietarios que adquiriron no seu momento parcelas industriais cunha serie de beneficios e sempre a cambio do cumprimento dunhas obrigas, sobre todo en canto a posta en marcha de actividade económica e de xeración de emprego, co cal sí que o Concello debe tomar as medidas contra a parte deses acordos que non cumpren, pero que espero que sexa unha posta en marcha de medidas que partan dun inicio dunhas conversas e negociacións pactadas de que se chegue a un acordo que satisfaga as dúas partes. Evidentemente, ver cal foi a dificultade ou cales foron as causas de que nesas parcelas non se creara actividade económica e cal é a solución para que ben por ese propietario ou ben a través da devolución ao Concello de posto outra vez no mercado desa parcela se consigue o sacado do beneficio final, ou sea, o objetivo final que ten que ser que nesa parcela haxa actividade económica e xeración de emprego. En canto ao punto 2,
xa de por sí estou en contra de calquer tipo de aumento de tributos e máis nun concello que ten superávit. Pero sobre todo, lo que sí que é certo é que sí que se deberían empezar a negociar as entidades financeiras e empezar a poñer sobre a mesa os criterios de valoración que están facendo desas parcelas. Evidentemente, moitas delas seguramente que veñen de procesos de tasación que no seu momento non foron seguramente os axeitados. Evidentemente, o mercado inmobiliario, incluso de chan industrial ou de solo industrial, cambiou, co cal habría que chegar tamén a ese tipo de negociación, pero non creo que esas medidas confiscatorias de aumento de impostos, de cargarles máis gastos, cheguen a bon port. Non prefiro outra forma de facer as cousas. E despois, o que sí que é certo é que sí que nos tamén levamos demandando toda esta legislatura é que o Concello tomen medidas para recuperar todo aquel solo industrial que se poida, todo aquel solo industrial que foi adquirido por determinadas empresas, determinadas persoas xurídicas ou físicas que tiñan un proxecto para as Pontes e que despois non o levaron a cabo, sexa pola causa que sexa, que iso deberá analizarse en outro momento, é que recuperen ese chan por poñer outra vez no mercado, porque é certo que estamos un pobo que sempre foi un pobo industrial, que levamos moitos anos sen ter a oferta necesaria de solo industrial para que se asente calquera tipo de iniciativas. E ademais, para completar as carencias de solo industrial, tamén quero recordar que o PSOE, non sei se unha ou máis unha campaña electoral, tiña como un dos grandes proxectos sobre industrial na zona da Parral, un polígono industrial tecnolóxico. Aproveito para preguntar por eses proxectos. Sí, xuntos. Pois, na mesma línea, estamos de acordo coa moción e coas propostas que se achegan. Vemos un positivo todo o que sea recuperar chan industrial para este concello, porque nos fai falta. Primeiro, mediante a vía da negociación, e despois, se non é posible, mediante vía impositiva ou mediante a vía judicial. Por lo tanto, vamos a apoiar a vosa moción. Sí, Juan Carlos. É certo, Kiko, que falamos isto moitas veces e non che dei unha resposta clara. Se non che dei unha resposta clara é porque non a tiña. En canto aos puntos que poñedes aquí, que sí que nos falamos sempre, o primeiro punto, a análise que facemos nós, xa explicaxe ti as condicións e as obrigas que tiñan os empresarios do solo industrial que temos en Penapurreira, que un solo industrial que creo que promovistedes vosotros, non sei se non me falla a memoria, non? Entonces, entendo tamén a vosa preocupación nese sentido. Estou seguro que vos costou moito esforzo e que tedes preocupados porque, bueno, esas parcelas non teñan actividade, non? Non é unha decisión doada, porque, claro, unha decisión que ven casi de 10 anos atrás, non? Eu levo aquí 2 anos e medio, entón, para mí non é unha decisión doada, pois, ir ali ou iniciar este expediente de recuperación das parcelas. O servicio sí que se está dando, como te iban a dicir, cando chega un proxecto, a información que teño eu é que, desde que estou eu, proxectos firmes e con intención de asentarse aquí nas Pontes non se foi ningún, e antes, a información que teño é que tampouco. Cando aparece un proxecto, inténtase buscar ubicación. Tamén é verdad que non temos suelo industrial libre, disponible, nin airíos, é o que hai en Penapurreira, que tampouco nosotros temos moita potestade sobre del para poder promover os 10.000 metros eses. Claro, neste punto que é o xusto? Quitar ese suelo industrial, recuperar, non é quitar, que sería recuperar, ou seguir esperando.
por un lado, se o recuperamos, pois aquí habrá moitas causas distintas de por que determinados empresarios, que son empresarios locales, creo que a inmensa maioría, de negocios incluso familiares, algúns, pois de por que non desenvolveron eses proxectos cos que o seu día presentaron para acceder a esas parcelas, para que se lles otorgaran esas parcelas. Bueno, pois, antes, entendíamos que era un problema da situación tanto económica como social que se viveu ou que seguramente ainda está vivindo en moitos sectores, tanto en Galicia como no resto do Estado. Neste caso, nosotros vamos votar que non. O motivo é porque estamos facendo o servicio igual, baixo o meu, isto xa é unha apreciación persoal miña, é xusto sacalo ou recuperalas. Por outro lado, igual estamos non lle permitindo a outra xente que poida estar interesada nelas, ou outros veciños que poidan estar interesados nelas. Os veciños ou posibles empresarios ou proxectos que chegan, insisto, seguimos dando servicio a través do IPEC e intentando buscar ubicación. Despois, seguinte punto, que era o de gravar, co IBI as parcelas que non teñen actividade. Pode ser unha opción, será cuestión de o Cristal, o que o vexe, Manolo xa dixo que estaba en contra de facer eso. Claro, o que analizo é cal é a discriminación. Só gravamos o polígono de Penapurreira e o resto, porque tamén hai parcelas de uso industrial que non teñen actividade e que, poden ser de veciños que, nosotros, a política municipal, como a vexo eu, ten que ser unha política de feito cercana aos veciños para intentar prexudicalos o menos posible. Eu, neste punto, non sei, esperaría que incluso que estuvera o pexón dunha vez definido, porque ao mellor hai xente que, ou veciños que teñen parcelas de uso industrial que non lles interesa telas e estarán esperando a que ese documento estea listo para que se lles cambie a súa calificación, me imagino. Pode ser un dos casos. Despois, en canto ao ente de conservación, o ente de conservación é algo que se está facendo ou se empezou a facer coa colaboración de SEAR, o ente de conservación. Neste momento non sei en que punto está, así que estaban planteando distintas propostas para telo, porque de feito o ente de conservación é unha demanda das que a Asociación de Empresarios no seu momento fixeron, entre outras que me entregaron no seu momento ao inicio da legislatura. Claro, aí, insisto, ahora mesmo non sei en que punto está, a última vez é que tiñan distintas propostas e iban comunicarles aos empresarios para que eles valoraran a ver cal sería a mellor. O Concello, incluso os empresarios, neste caso, son os que o demandan, perfecto, e máis fácil. Máis fácil, porque determinadas actividades que facemos de mantemento, eso, xa se encargaría o propio ente. E despois, no último punto, de recuperar as parcelas que están en desuso, aí, ti mesmo dixeche, hai parcelas que están en desuso, que están en propiedade de entidades bancarias con un precio desorbitado totalmente, que vexo complicado, igual que me imagino que ti, que alguén poida pagar esas cantidades que en principio tampouco fun pedir ningún presuposto nin de precio para posicionar, os precios, polo que nos din, que son, claro, deberíamos recuperarlas nosotros, non sei, e pagar ese diñeiro ás entidades bancarias para recuperar esas parcelas, ou recuperar, ou incluso esa que está libre, comprar a nosotros. Aí sí que non sei como posicionar, a verdade.
neste caso, o noso voto vai ser desfavorable a estes acordos. Non porque quizá non estean mal plantexados pola vosa parte, vale, pero entendemos que vamos facer as cousas ou seguir facéndose de outra forma. Sí, que... Sí, bueno, algo nos imaginábamos, cando despois de telo falado non se facía nada, imaginábamos que algún problema habería. O que nos gustaba era que, polo menos, podemos debatir e conocer os argumentos para que isto non pudera ir adiante. Porque, bueno, cando menos nos debe de parabenizar a todos é que todos temos a preocupación de que se necesita chan industrial. Eu, por o que acabo de escoitar, os 4 grupos coincidimos nesa necesidade. Bueno, agora o que nos temos que poñer de acordo en que facemos para cubrir esa demanda, para cubrir esa necesidade. Dende logo a miña vida esta, que comentaba Juan Carlos, de vamos a seguir facendo igual, non se foi ningún proxecto industrial, é un pouco arriscada. É arriscada. Primeiro, a ver, non podes facer promoción industrial, non podes intentar captar proxectos industriais se non lles podes ofertar terreno industrial. Eu nego a maior. Hai xente que opina que sí, que se está facendo promoción industrial, que se está buscando proxectos empresariais para o Concello das Pontes, salen nos medios de comunicación dicindose eso, pero nos entendemos que eso, si se fai, cando menos, é arriscado, porque buscar empresas que se veñan a instalar as Pontes e cando cheguen, decirlle que a ver donde, é complicado. Non falo xa de falsa publicidade ni moito menos, non? Pero non é moi coherente esa postura. Non? Por a outra, deixar que quen teña esa oportunidade de chan industrial seña un propietario particular dunha parcela ten un risco. É dicir, que estemos convertindo en inmobiliaria de chan industrial a empresarios. E eu creo que eso non é o que debe de facer o Concello. E encima facelo co visto bo do propio Concello. Porque si podemos concordar todos que no polígono dos Aidíos, na ampliación, hubo xente que adquiriu esas parcelas e que pasou despois por dificultades da chamada crise económica, vale? Podémoslo entender. Eso deu lugar a que non puderan cumplir as súas aspiracións que foron reflexadas por escrito nun documento. Hai que recordar tamén que o propio documento marcaba uns prazos. Falaba de un período de 3 anos, de 5 anos, dependendo si había ou non traslado de instalacións do casco urbano para arriba. Pero tamén debemos de recordar, ou así, o pon tamén o prego, que había a posibilidade de solicitude de prórrogas. A nosa pregunta sería: cantos destos propietarios que non fixeron actividade, que non desenvolveron nada nesa parcela, teñen solicitada esa prórroga? Que nos teñamos constancia ningún, porque, entre outras cousas, tería que vir a pleno, que foi quen adxudicou as parcelas. Logo, eso pon en dúbida tamén cal pode ser o interés desos empresarios en desenvolver algo ali. Porque se de verdade tiveran interés, esa prórroga terían que ter solicitada, e na solicitaron. Había no prego instrumentos de abondo para equilibrar eses intereses dos que vos falades, o que fala tamén o Partido Popular. Son na súa maior parte? Sí, salvo un caso que non era, ahora xa, por lo que non sabemos, todos son empresarios locais. Pero, bueno, que sean empresarios locais tamén implica un compromiso ca localidade. E ese compromiso tense que manifestar tamén na reciprocidade. Se o Concello fai un esforzo para que dispoñan de plan de superficie industrial para desenvolver a súa actividade e, evidentemente, a creación de postos de emprego, ese esforzo tamén debe ser pola outra parte. E nós pensamos que desde o ano 2007 hasta o ano 2017, 10 anos, hubo un período suficientemente amplio como para que eso se pudera equilibrar. Se o empresario non era quen de desenvolver a súa actividade, puido vir ao Concello e dicir: mira, rescindimos contrato, recupero os meus cartos e a parcela volve a ser industrial para o Concello que dispoña o Concello dela. E non había ningún problema, beneficio para as dúas partes. Non había ningún tipo de problema. Eso non se fixo. Co cal, nos o que vemos aí é, ou supoñemos que o que pode haber aí, certa especulación con terreno, para que despois, no momento que chegue o proxecto empresarial, se teña que negociar con ese empresario a propiedade do terreno. Claro, é certo, iso ten que pasar polo Concello e ten que autorizar o Concello. E o propio prego decía que non se podían superar as cantidades que se pagaban. Xa. Ese é o que di o papel. Outra cousa que se pode facer despois fora do papel.
Aquí é moi fácil entregar unha documentación dicindo que vendo polo mismo precio e despois, de outra parte, de acordo privado, ter outro tipo de beneficios. Nós o que pretendemos é o mismo que pretendíamos cando nos fixemos cargo do primeiro sector dos airíos, do airíos vello. Mobilizar esos activos. E foi o que se fixo cando se deu a oportunidade de compra e cando se recuperaron os dereitos de superficie de determinadas parcelas. Home, é unha actitude ou é unha actividade que trae certos problemas, porque todos nos conocemos, sí, pero tamén vai na nosa responsabilidade, e cada un terá que asumir a súa, e en este caso toca vos a vos facer esta actuación. Unha actuación que está amparada legalmente, xa digo, e que se pode chegar a un acordo co propietario, non hai ningún tipo de problema. O cal aí, bueno, nos vemos que en ese punto deberíamos de estar todos de acordo. Vos deberíais de estar de acordo por obriga legal, por unha obriga legal que tedes. A respecto da parte impositiva, decía o Partido Popular que tampouco era moi partidario do aumento dos tributos en ningún caso, ainda que fose con unha intención de recuperar chan industrial, non? Bueno, nós, primeiro, non estamos dicindo que se suba, estamos dicindo que se analicen as posibilidades, que se faiga un estudio previo, e que as conclusións dese estudio tomemos decisións. É o único que estamos dicindo. Vale? O cal non llevemos tanto problema a un segundo punto que pide facer un estudio. Facer un estudio, o que pide o segundo punto. En calquera caso, aínda que de aí se derivara que se pode aumentar, home, eu quero recordar que foi o propio Partido Popular que aumentou ou abriu a posibilidade na Lei de Facendas Locais de incrementar, de gravar as vivendas con un 90%, un 50% de recarga cando estuveran deshabitadas, cando non estuveran ocupadas. Tamén é certo que non desenvolveu, está sin desenvolver aínda, pero estaríamos falando do mesmo, solo que nos trasladámoslo a un uso industrial, non ao uso de vivenda. Nos pedimos que se recargue no uso industrial cando están en desuso, cando están sin actividade. O punto 3, onde nos falamos da entidade de conservación e mantemento, bueno, pois, se por parte do PSOE que se nos di e que Seara está traballando nelo, home, nos aquí o que decimos é que o traballar ao Concello. O traballar a Seara tampouco pasa nada, porque tamén temos que decir que hai un documento elaborado entre as dúas partes, donde se falaba de posibles fórmulas de xestión de superficies industriais, que se elaborara entre o Concello e a parte empresarial. Habría que desenvolverlo, basicamente. Pero, bueno, en calquera caso, si se está a facer, tampouco habría ningún problema por votar a favor deste punto, de algo que xa se está a facer. E, por último, de negociar a adquisición de parcelas, se o debe de facer o Concello ou non, danos igual se o fai o Concello ou se o fai Xestur. Danos igual, que o fai alguén. Porque creemos que o hai que facer. Que ocorre? Que vos tedes manifestado moitas veces que un dos problemas industriais que hubo neste Concello foi que o Concello non foi quen de ter que xestionar el terreo, senón ter que depender de Xestur. Bueno, pois nos acollíamos ese argumento e o que vos estamos pedindo é que xestionodes vos o terreo industrial. É o único que estábamos dicindo nese punto. É dicir, estábamos acolléndonos aos vosos argumentarios. Ora, se vos queredes aí facer deixación desas funcións en favor de Xestur, nós non teríamos problema. Se aí temos que poñer demandar de Xestur que renegocie a nova adquisición desas parcelas, estamos dispostos a admitir. Total, dos 4 puntos. O primeiro, obriga legal. O segundo, facer un estudio. O terceiro, estádelo facendo. E o cuarto, se queredes poñer Xestur, estamos de acordo. Logo, creo que hai posibilidades para chegar a un acordo e que isto poida sair adiante e concretar de unha vez por todas esa necesidade que os 4 grupos vemos e que ve máis xente, non só os 4 grupos que estamos aquí, de ter superficie industrial no noso Concello. Sí, Manuel. Sí, bueno, puntualizacións na mesa de intervención do Concelleiro de Industria e do portavoz do bloque. Por un lado, eu entendo cando se di ou cando se califican estas medidas que se propoñen nesta moción que non son doadas, pero tamén entendo que cando un se presenta para sair de concelleiro, evidentemente non esperar a que todo sexa doado, que hai que chegar a entendementos con veciños e que poden ser
algúns máis levadeiros e outros poden xerar un conflito, pois eso vai co cargo. O que está claro é que levamos demasiados anos de inacción, estamos demasiados anos sen facer nada, demasiados anos dicindo que isto é difícil, a ver como se fai. Non só estou falando da vixencia do teu cargo como concelleiro de Industria, sino que tamén ven de anos atrás. O que sí é certo é que estamos chegando a unha situación na que é necesario poñerse a facer cousas polo menos que o grupo de goberno chegue a un pleno e nos despexe todas estas incógnitas. É dicir, si houve unha adquisición de parcelas de solo industrial con determinados beneficios por persoas xurídicas ou persoas físicas, pero sempre do ámbito privado, a cambio dunha serie de compromisos, pois é moi sinxelo. Que das partes non cumpreu terá que acatar as consecuencias. O que si suxiro é que esas consecuencias ou a forma de executar todos os compromisos, porque sexa de inicio, polo menos, de forma pactada e de forma negociada. Porque todo o mundo ten que entender que os compromisos que se adquiren en determinados momentos, os contratos que se firman, son para cumprir. Respecto a elevación de impostos, sempre vou estar en contra de calquera elevación de impostos, por lo menos de partida. Neste caso, que ademais é moi parecido ao que dio o Bloque, que o Partido Popular votara que existía a posibilidade de incrementar os impostos en vivendas vacías, pois seguramente que é algo que votou parte do Partido Popular, pero evidentemente hai membros do Partido Popular que estamos totalmente en contra, porque me parece confiscatorio. Entón, o feito de fiscalizar de forma confiscatoria un ben por só atendendo ao uso que lle quede dar ao seu propietario é confiscatorio e evidentemente vou estar en contra. O aprobe o Partido Popular ou o aprobe quen queira. E despois volvo como concelleiro de Industria. Desde o Partido Popular levamos desde o momento cero desta legislatura dicindo hai que analizar a forma de recuperar ese solo industrial para a súa volta ao mercado. Non estou dicindo, pode ser que haxa posibilidade de que o Concello as adquira, pode ser que se xa se estuve, non sei, pode haber moitas vías, habría que buscar, evidentemente, a vía que significara menos custes para o Concello e ao mesmo tempo que se acabara o objetivo final, que ten que ser un proxecto que hervira as Pontes que a carencia ou a inexistencia, hoxe podemos falar de inexistencia de solo industrial, non pode ser un motivo para que se vaya a outro sitio. Doado? Pois seguramente que non é doado, pero evidentemente se teño un servicio de secretaría para o asesoramento xurídico, se teño un servicio xurídico externo contratado, se teño un servicio de intervención para avaliar as consecuencias económicas de cada opción que poida tomar, pois poñámonos en marcha. Pero o objetivo principal é chegar a que aquí poida haber a oportunidade de que se implanten proxectos industriais e pasan grande parte polo solo industrial. Entón, tenemos que poñer en marcha. Que se considera excesivamente complicado, e con toda esa xunta que estou citando que se pode ter desde o Concello, pois seguramente os grupos da oposición estaremos dispostos a colaborar nas posibilidades das nosas medidas. Na mesma liña, o deber dun concelleiro é velar polo interese superior de todos os veciños e veciñas. Está claro que con algúns nos vamos levar mellor que con outros, pero é que o teu deber é, neste caso, pois conseguir o chan industrial e poñer todos os medios que están ao teu alcance para facelo. E se tens que ir entidade por entidade e falar con director por director, pois tens que facelo. Se tens que ir á xunta a falar con conselleiro, pois tens que facelo. E se tens servicios xurídicos a tua disposición, pois tens que usalos. E xa que neste punto estamos todos de acordo, se tampouco sabes, podes convocar unha comisión e podemos aportar alguna idea que ao mellor podemos ter.
Juan Carlos. Estes moitos datos, xa non sei nin por cal empezar nada. Agradecervos a vosa colaboración, pero eu, sinceramente, a día de hoxe non atopei a fórmula, esa fórmula para conseguir ese solo industrial. Non sei neste ano e medio que queda se a atoparei tampouco. Pero, bueno, estou... non lle vou culpar a naide ao respecto, culpa é mía. Non hai máis volta que darlle. Oxalá, neste ano e medio, pois, si que consiga pois, a fórmula para atopar esa disponibilidade libre, por si ben, nun caso ficticio, bueno, nun caso ficticio, nun caso real, será en algún proxecto firme, pois chamar á porta do Concello e poder darlle un lugar de ubicación. Sí. A ver, intentando buscar acordos, que é o que pretendemos. Eu creo recordar que foi no dos últimos plenos donde, por parte do Grupo de Goberno, se nos pideu que fixéramos aportacións, que díramos ideas para levar adiante, que estabades abertos a esas propostas. Nos, o que estamos facendo coas mocións de hoxe é, coller ese guante que se nos mandou e plantear propostas concretas. Aquí as temos, debatímolas. Nos queremos chegar a acordos. Non sei se por parte do Partido Popular o punto 2, o de suba de impostos, a título persoal, sabes que non é algo organizativo, non é algo do Partido Popular en sí, pero bueno, se ese punto 2 lle rechía un pouquiño, nos estaríamos en disponibilidade de quitarlo. Xa digo que facer un estudio, pero bueno, se é un problema ese punto 2, nos eliminamos o punto 2. No caso de eliminar o punto 2, non sei se o Partido Popular lle viría ben para poder apoiar a moción. Sí, que prácticamente son demandas que estou mantendo pleno tras pleno, porque eliminando calquera referencia a posibilidade de incrementar impostos, se lle digo, ademais con motivos que non deberían ser gravados tributariamente, ademais nun concello que ten superávit, pois evidentemente, ademais coincide exactamente con demandas que vamos facendo desde este grupo desde o momento cero de legislatura, co cal non habría problema en apoiar a moción. Bueno, ben, entonces nos entendemos que estaríamos os tres de acordo eliminando ese punto número 2. Non sei se por parte do grupo de goberno se podría facer alguna modificación ou algo no resto de puntos que nos pudera valer a todos e ser capaces de sacar a moción adiante. Seguro que sí. Pasa que, claro, no punto 1, a solución que vexo menos drástica, vale, sería, pois, bueno, non sei, falar con todas esas persoas físicas ou entidades xurídicas que teñen as parcelas, a ver que teñen, bueno, con algún xa falei, a ver que teñen pensado a corto plazo. Vale, se algúns non teñen pensado facer nada, pois iniciar os expedientes, e os que teñen pensado pois que soliciten a prórroga que falabas antes, que eu creo que non solicitou nadie tampouco. Hai unha proposta, entonces, non sei o resto de grupos se les podría valer, demandar do Concelleiro de Industria previas as conversas necesarias, o inicio preceptivo expediente, vale. No punto 1, previo ás conversas necesarias. Aí abrimos, non poñemos nin plazo, non poñemos nin plazo. Pero bueno. Vamos a ver, eu, vexo, obviamente, que hai boa intención tanto pola parte do BNG como pola parte do PP neste caso, non? Pero hai que ter en conta unha cousa que creo que é primordial e que Juan Carlos intentaba explicar ao principio cando decía das dificultades cas que nos atopábamos para levar a cabo unha acción no sentido do que demandades, por exemplo, no primeiro punto, non? Da recuperación das parcelas industriais do sector dos aireos. A naide se lle escapa que, evidentemente, ti mesmo o facías mención antes, de que son parcelas que na maioría, ou no 99% dos casos, de empresarios locales e incluso tamén decía
Juan Carlos, de negocios familiares que no seu momento adquiriron esas parcelas con unha clara intención de expansión ou de reubicación, en moitos casos, da súa actividade e de desarrollo futuro da súa actividade e que estivera dentro do polígono, porque era onde atopaban as maiores posibilidades para esa expansión. Efectivamente, se fixeron a venta desas parcelas no ano 2007 con as condicións que todos coñecemos que están recollidas nos pliegos, nos contratos de venta neste caso, e que tamén os propios empresarios son conscientes deles. É evidente tamén que ao longo dos anos non se cumpliron con eses requisitos estrictamente, e que moitos dos empresarios que no seu momento mercaron esas parcelas, finalmente é certo que pasaron estes últimos 9 anos e medio, ou 9 anos en moitos casos, en outros casos algo menos, 9 anos, e que non levaron a cabo desarrollo de actividade alguna. Pero que non se nos pode olvidar a naide de que levamos desde o ano 2008 sumergidos nunha profunda crisis como non houbo nunca na historia deste país. E que moitos deses empresarios que tiñan esa intención de levar a cabo, de desarrollar actividade, finalmente, por circunstancias desa crisis non poideron leválo a cabo. Afortunadamente, parece ser que en algúns casos concretos, que tamén todos coñecemos, se está a sair un pouco desa situación. É certo que os bancos, por exemplo, as entidades financieras, tenían moitísimas dificultades para que fluíra o crédito, todos o coñecemos, non vou a recordar aquí o que foi pasar por este período de crisis destes últimos anos, pero é certo que, parece ser que pode haber certa fluidez do crédito e que se pode ter agora unhas novas oportunidades para eses empresarios que no seu momento decidiron ou tiñan en mente levar a cabo algún tipo de proxecto. Que agora o Concello entre a saco, e digo a saco no máis extensivo sentido da palabra, de decir, entramos a recuperar esas parcelas porque non se cumpriu con contrato, eu creo que hai que poñer nunha balanza, entender tamén as circunstancias de todos eses empresarios e empresarias ubicados, neste caso concreto, no polígono dos Sairíos, que, repito, é onde o Concello podería ter ese poder, digamos, ou de decisión para levar a cabo, xa que é de titularidade municipal. Entrar a saco, como digo, con eses empresarios e decir non vamos xa retirar a parcela, dá igual as intencións que teñas, pero que non cumpliche as cláusulas establecidas no contrato, non é que, mira, que eu agora, no período de 6 meses, 1 ano, 2 anos, probablemente entrarei a facer, agora do Juan Carlos, unha nova actividade ou teño pensado seguir desarrollando a miña actividade e ampliála e, polo tanto, acometer inversións e postas en marcha. Creo que nese sentido temos que ter un pouco de flexibilidade, por decirlo de algún xeito, porque, efectivamente, xa pasaron estes anos, é certo que non pediron prórroga, se pode permitir esa flexibilidade e si con eso se dá a oportunidade de que moitos deles desarrollen actividade nesas parcelas, pois aquí todos contentos porque se ademais os postos de traballo e a actividade é generada por xente daqui, pois todos moitísimo máis contentos que si é un proxecto que viñera de fora, non? E se finalmente ven un proxecto, aparece un proxecto que ten unha necesidade imperiosa de suelo e hai que negociar con algúns deses propietarios que finalmente din, pois non, a corto plazo non vexo a posibilidade de que eu poida ejecutar ningún tipo de actividade nesa propiedade, pois negociar con el, como xa se fixo en outros casos, que ese proxecto non teña que marchar ou se quede sin ubicación, non? E repito, xa se fixo en outras ocasións e en ningún caso se permitiría por parte deste Concello, dentro do que é as súas competencias, pois en ningún caso se permitiría que un proxecto non poidera ubicarse en As Pontes por falta de ubicación, por falta de suelo.
Respecto do polígono de Penapurreira, e agora che dou a palabra a Juan Carlos, xa por último para aclarar, respecto do polígono de Penapurreira, que falades de recuperar o Concello, Kiko, facías mención de que os particulares non sexan entes inmobiliarios, que non se convirtan en gestores inmobiliarios deses terrenos, pero que o Concello tampouco pode facer. É dicir, o Concello non pode ser un gestor inmobiliario de terrenos dos que non ten a propiedade e que non podemos compralos todos. Obviamente, non podemos compralos todos. Outra cousa é, todos conocedes as circunstancias de moitos das parcelas que se atopan en Penapurreira. Hai unha, efectivamente, de 11.000 metros que é propiedade de Xestur, e nos, Kiko, sí, sempre dixemos que era unha lástima que o Concello non tuvera capacidade de xestión sobre os terrenos de Penapurreira, pero é que non a tuvo nunca, nin a podemos ter agora. Compete exclusivamente a Xestur. Outra cousa é as conversas que se manteñan con Xestur, que se viñeron mantendo ao longo dos anos e se siguen a manter na actualidade para que coloque ese suelo e que recupere aquelas parcelas que é Xestur quen ten que tramitar esa recuperación desas parcelas, non o Concello. Outra cousa é que o Concello inste directamente e trate de agilizar que se faga por parte de Xestur a recuperación desas parcelas. E as outras que están en mans dos bancos, como decía moi ben Juan Carlos, pois, bueno, habería que estudiar, ver, como tamén decía Manolo, se efectivamente esas tasacións son adecuadas, se esas tasacións están acordes ao precio actual que debería de ter ese suelo. E, bueno, son circunstancias que non é a labor dun día, nin é, María, falta de capacidade por parte do concelleiro, nin porque descoñeza o concelleiro, nin ningún dos concelleiros que estamos neste grupo de goberno, cales son as nosas obrigas ou que se debería de facer ou deixar de facer, e que precisamente por responsabilidade pois hai moitas cousas, como moi ben explicaba Juan Carlos, que hai que ter en conta, e son as que eu vos menciono agora. Por un lado, as circunstancias de Airíos, que son totalmente distintas ás circunstancias de Penapurreira, e ningunha delas, nin as de Penapurreira, nin as de Airíos, son situacións fáciles. Ningunas, unhas por uns motivos e outras por outros, que son os motivos que vos estaba explicando. Respecto do ente de conservación e mantemento do polígono, tedes que pensar unha cousa. O Concello que ten que facer é instar a que se faga ese ente. Xa o intentou en máis de unha e de dúas e de tres ocasións, bueno, tres non o sei, pero dúas segurísimo, e a terceira no último tempo do que che fala Juan Carlos. Eu falo-vos dos tempos anteriores, que por lo menos en dúas ocasións se intentou poñer en marcha. Non vos olvidedes de que aí en Penapurreira son propietarios, e todos os propietarios de Penapurreira están representados en Seara. O lóxico é que ese ente se promova dentro da propia asociación de Seara, porque son usuarios de suelo industrial e son os propietarios das parcelas. O Concello, en todo caso, é un propietario máis, e que terá que aportar. Repito, outra cousa é tamén que dentro do Concello se fagan, pois se impulse a través de Seara, que se leve a cabo ese ente de conservación, e como vos explicaba o concelleiro, é algo que está en marcha, que se está a falar, se lle deu prioridade a outras, como foi o plan de emerxencias, por exemplo, nestes últimos tempos para sacalo adiante, por razóns obvias, pero non quere dicir que non se este a traballar tamén con Seara para impulsar ou levar a cabo ese ente. Me pedía a palabra Juan Carlos. Sí. Non nos importa. No, todo o contrario, non para iso. Vale. Nada, eu aquí, en lugar de empezar a rebatir, eu vexo unha ventana, non? E creo que todos opinamos o mismo, necesitamos o chan, os 4 grupos. O que vos propoño, en lugar de ahora votar sí ou non, porque eu votar sí ou non, tamén teño medo de equivocar, igual voto que non, estou equivocado, pode ser, seguramente. Entonces, facer o análisis ese, bueno, pues, a través do Concello, falar cos distintos empresarios, en lugar de verbalmente,
recollelo nunha reunión a que vos invito, e saber cales son as intencións. Falamos antes, se a intención é a corto plazo, porque claro, se nos escudamos, sí que é certo que houve a crise, pero se nos escudamos na crise, igual chegamos ao 2030 e seguimos pensando na crise esta, non? Entón, a crise, a mellor maneira de pasala é parar de falar dela. E que nos propoñamos, que teñen intención de levar eses proxectos cos compromisos, inda que igual, como xa pasou tanto tempo, se miramos a legalidade, o seu sería despois deses 2 ou deses 5 anos xa aplicalo rotundamente. Pero, bueno, como a política que facemos aquí é unha política máis cercana, ser flexibles con eles, e que nos plantexen eso, é que se realmente queren e teñen intención de generar, de botar adiante ou modificar os seus negocios, ou que sea, e generar a riqueza para o pueblo, que pidan esas prórrogas, porque se cadra hai algún que xa directamente di a min recoller. Con todos non falei, con todos, pero mellor hai algún que xa di directamente que xa recollamos. Despois, o do ente xa é unha demanda dos empresarios, non lle vexo tampouco problema, é unha demanda que fixeron eles, os de Penapurreiro, é unha demanda. O punto 4, poderíamos buscar as dúas solucións ou mirar a forma de presionar a xesto. O que propoño, para evitar equivocarnos, é redactar aquí agora dunha forma, coa vosotros non, porque seguro estades moito máis experimentados que a mí, pero dunha forma precipitada e adquirir ao mellor un compromiso que eu despois non vai a cumplir, para iso é o que non quero. Entón, se vos parece ben, deixamos isto, digamos que en pause, e miramos esas vías. A vía da reunión, de chegar ao consenso na parte de airíos, o doente, estou seguro, non só estou seguro, o traballo estás facendo por parte de SEADA, pero igual como están co tema dos proxectos de emerxencias que se están levando a cabo, igual se está aí na cola das tarefas que quedan por acabar de facer. Iso é o que vos propoño, para non precipitarnos, se vos parece. Bueno, a ver, eu teria moitas ganas de debatir e seguir debatindo, porque cada vez que salen argumentos hai máis contraargumentos todavía, bastantes máis. Doche toda a razón no tema da crise. Aquí, cada vez que hai un problema, sale a crisis polo medio. Doche toda a razón tamén. No tema da entidade de conservación tamén me gustaría que forades capaces, igual se o fuches se me estou tirando, pero de mirar a documentación urbanística de Penapurreira, as que aprobamos aquí neste pleno, e mirar a ver que di acerca da entidade de conservación e mantemento. As entidades de conservación e mantemento aparecen reflexadas na legislación, e se a documentación urbanística dese polígono, desa superficie empresarial, a recolle como obrigatoria, os propietarios das parcelas están obrigados a entrar na entidade de conservación. Eu pediríamos que revisárades o plan de sectorización, os últimos plans que se aprobaron de Penapurreira. Solo pediría iso, vale? Si eso non fose así, é certo tamén que se pode constituir a entidade cando, como mínimo, o 50% dos propietarios da superficie, o 50% da superficie, solicite constituíla. O resto estarían obligados a entrar, vale? Bueno, pois, se o primeiro non é correcto, se é que non están xa obligados por documentación urbanística a formar